Non temos unha ameixa, temos unha queixa ou queremos comer son algúns dos cánticos que esta mañá se escoitaron ás portas da Xefatura Comarcal da Consellería do Mar en Carril. As mariscadoras de Apé do Grove concentráronse para reclamar o seu dereito a realizar un paro remunerado durante o verán por mor da baixa produtividade do marisco. Que tal? Moi boa noite. As mariscadoras explican que levan preto dun ano con salarios que non superan os 500 euros. De seguido lles ampliamos esta protesta antes titulares. A seca comeza a notarse na cunca do Lérez. O Concello de Pontevedra asegura que o abastecemento está garantido, pero fai un chamamento a moderar o consumo de auga. O alcalde de Noia asegura que a moción de censura contra el non está xustificada. Santiago Freire cree que responde únicamente a unha cuestión de oportunismo político. Sanxenxo será un municipio cardioprotexido. O Concello e Sanidade porán en marcha un proxecto para dotar o municipio dunha rede de desfibriladores para responder de xeito áxil ante unha parada cardiovascular. A Feira de Oportunidades Viamar Stock cumpre 20 anos. A cita na que participarán 21 establecementos celebrarase en Ribeira entre 8 e o 10 de agosto. Xa está en marcha o túnel do Viño en Cambados. Trátase dunha oportunidade para catar máis de 190 marcas de 80 adegas da de Rías Baixas, unha alternativa máis profesional á festa do Albariño do Paseo da Calzada. Estamos nas novas do día, comezamos. Caldas de Reis busca un dos seus veciños desaparecido dende o mediodía de onte. Trátase de Jamer Darío Echevarría Betancur, veciño do lugar da Gándara na parroquia de Saiar, de 52 anos. Segundo se recolle no aviso, o home saiu a pasear pola zona como facía habitualmente, pero non volveu a casa. Foi ao redor das 13:20 da tarde cando os familiares comezaron a preocuparse e deron aviso da desaparición ao 112. No momento da desaparición, Jamer vestía camiseta vermella, pantalón curto verde e chancletas negras. Dende o Concello explican que hai pouco que este veciño fora operado dun tumor cerebral e apuntan que levaba un par de días sen tomar a medicación, polo que temen que se puidera desorientar. Ante esta situación, o operativo de busca foi activado con rapidez. Están a participar unidades da Garda Civil, Protección Civil, Policía Local e moitos veciños da zona. Tamén está previsto o apoio dun helicóptero e o uso de drons. As autoridades piden a colaboración cidadá. Calquera persoa que poida achegar información útil sobre o paradoiro de Jamer deben poñerse en contacto co 112 ou co 062. Nova protesta das mariscadoras Apé do Grove, desta volta na Xefatura Comarcal da Consellería do Mar en Carril. Esta mañá insistiron na súa reclamación, o seu dereito laboral de realizar un parón remunerado durante o verán por mor da baixa produtividade do marisco nesta época. Afirman que están nunha situación límite con salarios que non superan os 500 euros. Non temos unha ameixa, temos unha queixa, ou queremos comer son algúns dos cánticos que esta mañá se escoitaron ás portas da Xefatura Comarcal da Consellería do Mar en Carril. As mariscadoras Apé do Grove celebraron unha nova concentración para insistir na súa reclamación, o seu dereito laboral de realizar un paro remunerado durante o verán por mor da baixa produtividade do marisco nesta época. Temos unha situación bastante complicada. A verdad é que non temos tamaño de produtividade nas playas, o tamaño é moi pequeniño. Pedimos un paro dun par de meses para poder regenerar as playas, seguir traballando e poder regenerar, porque o que estamos ganando ahora mismo non dá nin para comer. Ou que nos den un paro, que temos dereito a él, regenerar playas,
e intentar levantar as praias outra vez de novo, porque ahora mismo non temos. Explican que se trata dun dereito que recolle o seu seguro, pero que leva sen facerse efectivo dende a época do Prestige. Por iso piden á Consellería do Mar que lles firme a forza maior para poder ir ao paro, algo que polo de momento o Departamento Autonómico desbota. Asegura que a forza maior só podería concederse en caso de catástrofe. Mentres as mariscadoras afirman que están nunha situación límite, con máis dun ano gañando un salario que non supera os 500 euros. Si ganamos un sueldo de 500 ou 600 euros, que é o máximo que podemos ahora mismo quitar, pagamos 260 de seguro en o desplazamento e non nos quedaría para comer. Entonces pedimos unha solución a este problema que temos. Se tuviéramos un sueldo non estábamos aquí, non estábamos facendo isto. Entonces, así non podemos sobrevivir, lo siento mucho. Queremos o paro biológico, que nos queremos un paro, un cese o que sea. Queremos 10 anos que leveu, nunca se parou. Isto é máis catástrofe non hai ca isto, así que non... Alertan tamén que estas condicións están a provocar que moitos mariscadores do Pósito Meco estean a abandonar a profesión. Moita xente está deixando o marisqueo, que é o traballo de toda a súa vida, para ir traballar a outro lado, porque non lles dá para comer nin para sobrevivir. Entonces, pois, collen deixan un marisqueo, perdes o permes e buscas a vida por outro lado. E cando realmente o noso traballo é este, e temos que luchar por el. Por eso estamos hoxe aquí para reivindicarnos e chegar a que nos den unha solución. Antes da concentración desta mañá, as mariscadoras mecas levaron a súa protesta a Santiago de Compostela a principios do mes de xullo, pero unha vez máis non conseguiron resposta por parte da Xunta de Galicia. Por iso advirten, chegarán onde faga falta. O que pedimos é que o señor Rueda non nos compre cos 500 euros que nos dou polo tema de unha axuda. Eso non é unha axuda. A parte foi antes das votacións, como a comprando a xente do mar. Seguiremos concentrándonos, seguiremos pedindo solucións, como se fai falta coller un billete de avión e ir a Bruselas. Tralo parón da pasada semana pola ponte festiva, a Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza retomou as mobilizacións para reclamar a incorporación de médicos no centro de saúde. Denuncian o incremento das listas de agarda en primaria, polo que animan os afectados a presentar reclamacións por escrito. Unha consulta para renovar receitas no Centro de Saúde de Ribeira pode chegar a demorarse ata un mes. En principio, o meu home pideu cita para facer unhas recetas o Antonte e deronlle para finales de agosto. Non pode ser para unha receta, xa non che digo que sea de presencia física, porque de presencia física están dando para setiembre. Non hai ocos, non hai servicio ningún. Esta é a situación que denuncia a Plataforma pola Sanidade Pública do Barbanza, que anima aos pacientes afectados a presentar queixas por escrito. É importantísimo facer reclamacións. As reclamacións escritas moven sillóns, porque a xente protesta sempre nas salas de espera, e nas salas de espera non se protesta, sempre por escrito. É fácil porque só son 2 renglóns. Eso sempre o teñen que contestar, sempre. Teñeno que contestar. Temen que a situación se complique aínda máis durante o mes de agosto, no que o incremento da poboación derivado do turismo engádense as vacacións de algúns médicos nun cadro de persoal xa insuficiente. A seca comeza a notarse na cunca do Lérez e o Concello de Pontevedra fixo hoxe un chamamento a moderar o consumo da auga. A alcaldesa accidental Eva Vilaverde lembrou que o abastecemento está garantido neste momento a todos os municipios que beben do río Pontevedrés, pero buscan concienciar a poboación sobre o seu consumo diario para asegurar o aforro de auga e o uso racional deste recurso. Así, a Xunta de Goberno local acordou diferentes recomendacións, entre elas que non se use auga apta para o consumo humano para encher piscinas particulares, regar xardíns ou limpar os coches, que se modere o consumo municipal en tarefas como baldeos de rúas ou o peche de fontes ornamentais, ou que se promovan a instalación de dispositivos de aforro doméstico. En canto ás empresas, instan a que se minimice o consumo e se use a auga do abastecemento municipal de xeito razoable, tendo en conta que a prioridade é o abastecemento á poboación. Actualmente o nivel do río sitúase nos 1,70 metros cúbicos por segundo.
O que facemos é poñer en marcha este protocolo que se deseñara no 2022 e dado que baixamos de 1,80, pois decidimos acordar en Xunta de Goberno recomendacións de consumo responsable da auga para evitar que siga baixando e que poida chegar a cadar o río caudal ecolóxico que, recordade, está no 1,516 metros cúbicos segundo. Sabemos que a auga é un ben escaso, que no verán hai que ser moito máis responsables co seu consumo e que, polo tanto, non se pode desperdiciar un ben destas características, sobre todo cando o abastecemento de auga potable para a cidadanía, a veciñanza de Pontevedra e dos concellos de arredor, depende disto. O alcalde de Noia, o popular Santiago Freire, asimila con resignación a moción de censura presentada polo Partido Socialista BNG Marea e o concelleiro transfugal Luís Alamancos. Segundo el, esta acción que apartará o PP e o Noia do goberno municipal está totalmente inxustificada e responde únicamente a unha cuestión de oportunismo político e nunca polo ben do concello. Para o alcalde Santiago Freire, esta moción de censura presentada para afastalo da alcaldía non ten xustificación algunha, respondendo única e exclusivamente a unha cuestión de oportunismo político. Santiago Freire defende tamén a boa xestión económica levada a cabo estes anos, lonxe dos criterios expostos polos grupos que defenden a moción de censura, botando man dos datos oficiais do Ministerio de Facenda, que evidencian a boa saúde financeira do concello. Isto responde única e exclusivamente a unha cuestión de oportunismo político, a unha cuestión que nada ten que ver ca xestión económica para que se aprecie a diferencia e o bo facer que se levou a cabo ao longo dos últimos anos. Tendo en conta, ademais, que se cerrou o exercicio 2024, ese que votaron en contra dos seus orzamentos, con un remanente positivo de tesorería de 4,5 millóns de euros, un remanente para gastos xerais de 1,5 millóns, superávit orzamentario, con cumprimento da regla de gasto, estabilidade orzamentaria e, ademais, sin que o Concello de Noia tuvese que recurrir a un plan económico financiero como están recurrindo moitos dos concellos da comarca. Tamén fixo balance do que vai de mandato, destacando o elevado volumen de investimentos ao longo destes anos, que veñen a mostrar a boa xestión realizada dende o goberno municipal. Reforzando servicios como da policía, servicios como do grupo de emerxencias, mellorando o seu equipamento, mellorando os seus vehículos e toda unha serie de investimentos en materias tan importantes como a depuración de aguas, con unha obra que se está executando na actualidade en torno a 3 millóns de euros na depuradora de Noia, unha obra de en torno a 1,5 millóns na estación de tratamento de agua potable e toda unha relación de actuacións que se desenvolven en distintos puntos do concello e que se desenvolveron ao longo dos últimos tempos, mellorando os centros educativos da localidade con máis de 4 millóns de euros de investimento en esa materia, mellorando as instalacións deportivas da localidade, tanto o pabellón Agustín Mourís como a piscina municipal, instalacións do campo de fútbol e outras dependencias deportivas, con un incremento das cuantías ás entidades deportivas, entidades sociais, entidades culturais, nas que se lle ampliou significativamente as cuantías otorgadas a través de subvencións e axudas a esas entidades. Freire deixará de ser alcalde o vindeiro 11 de agosto, data prevista para a celebración do pleno no que se debaterá a moción de censura, na que con toda probabilidade será investido como novo alcalde o socialista Francisco Pérez. O cambio será, segundo Freire, un atraso para o desenvolvemento futuro da vila e os grandes prexudicados serán os propios veciños. Estamos seguros que isto vai a supoñer un atraso, un atranco e vai a supoñer unha pérdida de investimentos para a localidade. Estou convencido e teremos ocasión de comprobalo e de demostralo co paso dos meses. Por tanto, entendemos que ao marxen do dano político, aquí vaise a causar un dano á vila de Noia, tanto en inversións como en desenvolvemento de determinadas infraestructuras e determinadas instalacións.
Xa está publicada a licitación da redacción do proxecto de ampliación e reforma do Centro de Saúde de Baltar en Sanxenxo. O anuncio realizou o propio conselleiro de Sanidade dende o municipio, no marco dunha reunión que mantivo co alcalde Telmo Martín. A reforma do ambulatorio Portonovés contará cun investimento de preto de 5,2 millóns de euros. Para a redacción do proxecto, a contía asignada é de 392.000. As empresas interesadas teñen de prazo ata o 18 de setembro para presentar as súas ofertas. Antonio Gómez Caamaño explicou tamén que a previsión é poder dispoñer do proxecto redactado no primeiro semestre do vindeiro ano. Sería o paso previo a licitar as obras do Centro de Saúde. A día de hoxe, o ambulatorio de Baltar atende a máis de 21.800 tarxetas sanitarias. Esta actuación ampliará e mellorará as instalacións, demolendo a parte máis antiga do edificio e construindo unha nova cunha planta baixa, 2 andares e un soto. Serán máis de 3.100 metros cadrados de superficie construída. Isto, sumado ao existente, acadará un total de 4.400 metros cadrados para o novo edificio. Por lo tanto, é unha grandísima noticia, é unha demanda que viñamos facendo nos últimos anos. Eu quero lle dar as gracias ao conselleiro, que lle transmito tamén ao presidente da Xunta o agradecemento por parte do Concello de Sanxenxo de facer esa gran inversión que é necesaria, pero que non contábamos que se fixera nestes momentos con tanta rapidez, de verdade. Que vai suponer, sin ninguna dúbida, unha decisión despois o que é a atención sanitaria neste Concello. Non estamos falando solamente de unha mellora das infraestructuras, sino tamén a funcionalidade das mismas. É para ser un investimento, como bien se ha dito, que é por encima dos 5 millóns de euros, que, bueno, é unha previsión que temos en función do coñecemento que tenemos ahora como vai ser esa futura infraestructura. Ademais das boas novas sobre o Centro de Saúde de Baltar, na xuntanza de traballo entre o conselleiro e o alcalde abordouse un proxecto co obxectivo de lograr un Sanxenxo cardioprotexido. Trátase de dotar o municipio dunha rede de desfibriladores que permita unha resposta áxil e eficiente ante unha parada cardiovascular, así como de voluntarios formados en reanimación cardiopulmonar. O obxectivo último é dotar Sanxenxo da ratio de desfibriladores necesaria para situalo á vanguarda europea. Este proxecto tan emocionante, como é convertir Sanxenxo en un dos municipios máis cardioprotegidos do mundo. Consiste máis ou menos en atender unha realidade, as enfermedades cardiovasculares, que fundamentalmente o infarto de miocardio nas principales causas de morte nos países occidentales, e aí é fundamental a atención rápida. Se tes no municipio moitos desfibriladores, que isto consistiría en, por un lado, dotar de desfibriladores e, por outro lado, formar a xente para que se utilice, porque iso é o máis importante, que a xente que se utilice, conseguir prevenir al máximo que esos infartos puedan desencadenar al final el fallecemento do paciente. Que son meter desfibriladores no máximo de puntos posibles no Concello. Fixéronos aquí unha proposta que vamos a analizar, espero que próximamente podamos cumprir unha cousa que ademais os países nórdicos é moi dado este tema, que teñen 19 desfibriladores por cada 10.000 habitantes, e nós o que queremos é chegar a esa cifra, ser un dos municipios de Europa que cumplimos con ese requisito de ser un sitio saludable. Facemos unha pausa para a publicidade, voltamos de contado. O PP de Ribeira insta o Goberno a buscar consenso para levar novamente a pleno a proposta de subvencións nominativas que non saiu adiante o pasado luns polos votos en contra dos populares e do PBBI. Señor alcalde, é quen perde unha votación, dende logo quen desbota por terra o traballo de tantas entidades culturais, sociais, deportivas deste municipio que levan xa moitos meses agardando por esas subvencións nominativas, e a vez o que vemos é que, como digo, esa non é unha proposta do Goberno, é unha proposta do Bloque Nacionalista Galego. Non vamos, dende logo, a respaldar, como digo, esas subidas injustificadas de algunhas subvencións. En todo caso, falamos detidamente, como xa o fixemos en plenos anteriores, do Festival Mares do Mundo, co que non compartíamos, dende logo, o funcionamento, a dotación, e dende logo non fomos conscientes de que trouxese un retorno proporcional ao noso municipio, ademais de todas aquelas facturas
que se pagaron a través de un recoñecemento extrajudicial. A proposta foi rexeitada durante o pleno do pasado luns, cos votos en contra non só do PP, senón tamén do PBBI. O seu voceiro quixo aclarar os motivos que levaron o seu grupo, que forma parte do Executivo Municipal, a rexeitar esta proposta. Ademais de superar o límite de gasto establecido, posto que supoñía un incremento do 16%, existía desacordo en canto á contía de 3 das axudas contempladas na partida. Había 3 puntos. El primer punto era esa subvención nominativa a la Dorna, que nosotros discrepábamos en ese montante. ¿Por qué? Porque aparte de esa subvención que aparecía ahí, había una serie de conceptos, una serie de apuntes de gastos que no estaban contemplados en esa subvención. Lo que pedíamos era reconsiderar eso. Pedíamos también reconsiderar el tema de la mancomunidad, ese incremento que le damos a la mancomunidad. También éramos críticos con eso. Y después, como la Compañía de Economía y Facenda hacía mención, la subvención nominativa a Mares do Fin do Mundo, que entendíamos que non tenía un retorno económico para el Concello. Aínda así, o tenente alcalde afirmou que están a traballar para poder aprobar unha nova proposta canto antes, que permita facer efectivas as axudas a numerosas entidades sen ánimo de lucro, que precisan do apoio do Concello para seguir a desenvolver a súa actividade. A Deputación de Pontevedra pon en marcha un investimento de preto de 2,2 millóns de euros para que 130 mozas e mozos desempregados teñan a súa primeira experiencia profesional nos concellos da provincia. Trátase do programa Mais Emprega nos Concellos, cuxas bases reguladoras e convocatoria acaban de ser aprobadas en Xunta de Goberno. Deste xeito ofrécense 130 contratacións laborais dun ano de duración, baixo a modalidade de contrato formativo nos concellos de menos de 50.000 habitantes. Os 11 concellos da provincia con ata 3.000 habitantes terán a súa disposición un contrato. Os 25 con entre 3.001 e 10.000 habitantes, 2. E os concellos con entre 10.001 e 50.000 habitantes poderán solicitar ata 3 contratos. A contía máxima da achega que se concederá por cada contrato formativo dependerá do nivel de estudo e o salario non poderá ser inferior ao 70% pro grupo profesional e nivel retributivo correspondente aos estudos e funcións desempeñadas. Deste xeito, no caso dos postos que requiran licenciatura, grau ou diplomatura, o máximo mensual será de 1.400 euros e 16.800 o ano. No dos ciclos superiores de formación profesional, de 1.200 euros o mes e 14.400 euros o ano. E no dos ciclos medios de formación profesional, de 1.000 euros por mes e 12.000 o ano. Seguimos sumando e avanzando con proxectos para fomentar o emprego que supoñen ao mesmo tempo mellorar a calidade de vida da nosa veciñanza e así pois é como facemos que a provincia vai a máis. 21 establecementos participarán na Feira de Oportunidades Viamare Stock, que se celebrará entre 8 e o 10 de agosto en Ribeira. Con motivo do 20º aniversario deste evento, a Asociación de Empresarios sorteará un vale de compra de 150 euros entre todos os clientes. O Malecón de Ribeira volverá a converterse nunha feira de oportunidades entre 8 e 10 de agosto. 21 establecementos instalarán os seus postos para sacar á rúa os seus artigos con interesantes descontos. Os días vai ser de viernes a domingo, do 8 ao 10 de agosto, no que no Malecón estarán instaladas pois 20 jaimans onde cada comercio vai estar instalada. Este ano participan 21 establecimientos, no cual estamos super satisfeitos de que a xente lle guste esta actividade e lle quite rendimento, digamos, a esta campaña, non? Tamén queremos agradecer a Agadea, que tamén vai a participar na decoración de todas estas jaimans e seguir apostando polo comercio local. Destaca este ano o sorteo especial organizado pola Asociación de Empresarios para conmemorar a 20ª edición. Será o domingo a mediodía e o agraciado levará un vale de 150 euros para gastar no mesmo día na feira. Como é o 20 anos que levamos que leva a Asociación de Empresarios no meu caso, na directiva, levamos 6 anos levando a cabo este tipo de eventos, pois este ano queremos beneficiar a todos os participantes que pasen a comprar e visitar a feria, pois vamos a obsequiar o domingo a 1 da tarde pois 150 euros para gastar no que é, digamos, a feria ese mismo día. Digamos, os vales vanse repartir de viernes, sábado
e domingo hasta a 1 da tarde polas compras que se fagan en cada establecemento que hai aí ubicado no malecón. Coa festa do Albariño xa a pleno rendemento no Paseo da Calzada, hoxe abriu outro dos escenarios que a cita ten en Cambados. O Salón José Peña acolle a edición número 14 do Túnel do Viño, unha oportunidade de achegarse os viños de Rías Baixas nun ambiente máis tranquilo e co asesoramento de expertos. Un formato que consideramos que está funcionando moi ben, pero consideramos ademais un formato moi propicio de cara á parte máis técnica desta Feira do Viño Rías Baixas, que non é tan só beber viño con amigos, non, sino que aquí temos unha parte moito máis destinada a personal especializado ou aqueles que tamén queiran aprender un poquinho máis do mundo do viño, da vitivinicultura e concretamente das Rías Baixas. Dice moitas veces, pero creo que o viño galego é un exemplo claro do que temos que facer no territorio para, con ese valor engadido, pois tamén ter repercusión en todos os ámbitos, non? Porque ademais, eu que son do Ribeiro, decíase ali que do viño dependemos todos os demais, é dicir, o comercio, toda a actividade que se dá nese conxunto de terras ao redor do viño, pois está moi ligado ao viño e a todo o ámbito das denominacións de orixe. Seguramente hai poucas oportunidades na festa ou en calquera feira de poder probar estes viños. Por lo tanto, agradecerlle aos bodegueiros que han participado neste túnel, aos catadores tamén que viñeron de fora e que están catando estes viños, quero un máximo agradecimento, darlle as gracias desde aquí, que disfruten de Rías Baixas e que disfruten en sí do que é Cambados e do que son as festas do Albariño de Cambados. Gracias a todos. O túnel do Viño estará operativo ata o sábado. A xornada divídese en sesións de mañá e tarde e sábado pola mañá. O Salón José Peña acolle máis de 190 marcas de 80 adegas da denominación que se poden atopar no mercado e que ofrecen a posibilidade de degustar de forma moderada e tranquila unha gran variedade de elaboracións de viños de Rías Baixas. Entre eles, Rías Baixas da Nada 2024 e doutras, así como Rías Baixas escumosos e elaboracións especiais que abarcan viños sobre leas en madeira e mesmo de parcelas ou leiras. As persoas asistentes contarán co asesoramento dun catador profesional. O horario de apertura das instalacións será mañá venres de 11 da mañá a 10:30 da noite con 5 sesións de hora e media distribuídas. O prezo da entrada é de 25 euros por sesión. Esta mañá celebrouse en Cambados a cata prima no marco tamén da Festa do Albariño. No Parador Cambades, un panel de 24 expertos analizou os viños que concorreron á convocatoria deste ano, a edición número 38 da cata concurso. Deles, a metade forman parte do panel de cata do Consello Regulador, mentres que os restantes son expertos de diferentes campos, como xornalistas, sommeliers ou responsables de vendas, chegados de distintos puntos de España. Nesta edición participaron 54 adegas con outros tantos viños. Hoxe realizouse unha primeira selección. Os catadores escolleron ao redor de 14 elaboracións que volverán catarse mañá no marco da cata derradeira. Unha selección que non vai ser tarefa fácil, máis aínda cando estamos ante unha nada, a do 2024, que foi cualificada como excelente polo Consello Regulador. Os tres gañadores daránse a coñecer o domingo tralo xantar oficial que pon o punto e final á Festa do Albariño de Cambados. Excelente. Este año me ha gustado mucho el nivel alcanzado y era muy difícil elegir o más bien eliminar alguno. Mira, en líneas generales la verdad es que sí que es cierto que la calidad de la añada es bastante buena. Sí que es cierto que ha habido tanto en la primera tanda como en la segunda tanda algunos que han destacado por encima de los demás. Esto suele ser desde luego habitual. Tengo que decir que he encontrado vino muy interesante. Y tengo que decir que también voy a ser mala. Claro. He visto algunos vinos que el mercado entiendo que los está demandando y eso es fantástico porque todos queremos vender vino, es una industria fantástica, pero he visto muchos vinos que no marcaban la tipicidad de lo que yo tengo en mi cerebro como lo que tiene que ser un muy buen albariño. Entonces tengo como el corazón partido, la verdad. Sí, seguramente para a venta do viño son os premios
para vendelo o que é o Albariño e Rías Baixas, son os mellores premios que poden. Aquí o que collo, o que tiña a suerte de ter o primeiro premio, pois no próximo cosecha teno bastante ben segura a venta, non? Porque eu, que algunha vez eu tamén tuve esa oportunidade, pois sei o que se vende, como se vende, a xente como quer ter sempre o primeiro premio dos albariños, sobre todo da festa do viño de Albariño de Cambados. Ata aquí chegou o noso resumo da actualidade. Quedan con toda a información da Festa do Albariño e do sector vitivinícola no programa Orixe e Calidade. Sexan felices.